O novo goberno da Deputación de Pontevedra dá marcha atrás no proceso para a rehabilitación de Santa Clara. O vicepresidente e novo responsable do museo anunciou que quedan descartados os proxectos nados do concurso de ideas para rehabilitar o convento. Encontramos desde el principio una enorme deficiencia en el proyecto que se había realizado por parte del anterior gobierno. Y esta deficiencia era que querían convertir una parte de Santa Clara en un simple almacén de restos arqueológicos. Esta diferencia en el fondo y en la forma del proyecto de Santa Clara, en el fondo y en la forma de una parte del futuro de Santa Clara, es la causa fundamental por la que cesamos al antiguo director del museo. O proxecto anterior contemplaba habilitar en Santa Clara un depósito para os restos arqueolóxicos de toda a provincia e un laboratorio de arqueoloxía. Para a construción do primeiro excavaríanse 2.500 metros cadrados no xardín do convento. No les llegaba con hacer una parte de Santa Clara un almacén, un simple almacén de restos arqueológicos, sino que iban a excavarlo en las profundidades de los jardines del convento. Y la propuesta del anterior gobierno era la de vandalizar, era la de destrozar los jardines de Santa Clara para hacer un almacén de restos arqueológicos. Este cambio na dirección que o seu equipo quere dar a Santa Clara leva a Domínguez a desbotar o concurso de anteproxectos xa realizado. Recordemos que o estudo de arquitectura Nieto Sobejano fora o gañador coa súa proposta Verbas da Pedra. Y quiero decir que todos los equipos de arquitectura que han trabajado en el concurso de ideas han seguido unas directrices y han cumplido las directrices que desde nuestro punto de vista eran erróneas. ¿Dónde estaban el señor Lores? ¿Dónde estaba el señor Mosquera? ¿Y dónde estaba el Consejo Asesor cuando el proyecto que presentaron vandalizaba y destruía 2.500 metros cuadrados de unos jardines de 400 años de historia? Domínguez recoñeceu que este cambio provocará importantes retrasos nos prazos para a rehabilitación de Santa Clara, demora que asegurou se concretará nos vindeiros días. Tamén o modelo polo que apostan pro convento. Que agradezco profundamente a los pontevedreses que hayan depositado su confianza en nosotros, en el Partido Popular, para la Diputación. Pues sinceramente creo que hemos evitado una catástrofe sin igual con una vandalización de los jardines de Santa Clara. El modelo para Santa Clara es uso museológico, 100%, preservar al máximo los jardines y preservar al máximo el convento, dentro de las posibilidades.